Luís Rei anunciou esta mañá en rolda de prensa que se presentará como candidato ás primarias do seu partido de cara ás eleccións do 2019, unhas primarias que o actual voceiro da Marea de Pontevedra agarda que teñan lugar entre xaneiro e febreiro do vindeiro ano. Polo tanto, concorrerei ás primarias cando a dirección de Mareas convoque para volver a encabezar, volver a ter a honra de encabezar a candidatura de Marea Pontevedra. Cando eso sexa, haberá polo menos un nome que será o meu, o de Luís Rei, como candidato. Rei dixo que o importante é saber canto antes quen será o candidato do seu partido e que xa despois do vindeiro verán, entre setembro e outubro, se elixiría o resto da lista pros vindeiros comicios municipais. Luís Rei agarda ser el o candidato para poder continuar o proxecto que iniciou no 2015. Intentarei, polo tanto, convencer os compañeiros de que a posición conquistada neste tempo, que non nos foi regalada en ningún caso, vai axudar a cambiar o goberno da cidade. 2019 será o momento en que as confluencias da Unidade Popular pasen a fronteira do río Ulla e tamén se instalen nos concellos importantes do sur de Galicia. O actual voceiro da Marea dixo que de momento non coñece a ninguén do seu partido que se vai a presentar a este proceso de primarias, pero que por iso el dá este primeiro paso para que a xente interesada se anime a facelo. Rei agarda que Marea Pontevedra conte coa mellor lista para poder encabezar unha candidatura de progreso na cidade de Pontevedra. Óscar, ¿es tu titular? Fui muy inconsciente.